7 millóns de persoas formamos a Euroregión do Eixo Atlántico, unha zoa composta por 34 concellos galegos e portugueses cunha enorme potencialidade no turismo de proximidade. Estes días, Lugo convértese no punto de encontro da riqueza etnogastronómica de Galicia e do norte de Portugal, dúas rexións que teñen moito en común. Pertenecemos a dous estados sin problema ningún, un somos portugueses, outros somos españoles e non temos ningún problema neso, pero que conseguimos recuperar aquilo que nos une e sobre a argamasa da cultura e sobre a argamasa da construcción da Europa social, construimos unha euroregión con personalidade propia que o que fai é xerar masa crítica. 7 millóns de habitantes é a masa crítica necesaria e suficiente para convertiros na terceira área urbana da Península Ibérica e estamos entre as 7 principales áreas urbanas de Europa. A feira celébrase no aparcamento do edificio administrativo do concello, onde están instalados 27 stands que representan 17 concellos de Galicia e 10 do norte de Portugal. Coñecer os sitios culturais, os sitios turísticos, a gastronomía, os produtos de artesanía, é dicir, moitas cousas que temos en común que son descoñecidas para uns e para outros, como por exemplo pode ser o viño, como pode ser o aceite, como pode ser outro tipo de cousas. É importante para o turismo, para nós, assim como para todos os estantes, que toda a gente para o Eixo Atlântico visite todo o território do Eixo Atlântico. E há tanta coisa para ver e tanta coisa diferente, acabamos por ser únicos em matéria de turismo e o turismo que é tão transversal, e por isso daí a importância de estarmos aqui nesta feira. Turismo de interior, costeiro, gastronómico. En Expo Cidades está representada toda a oferta de ocio que se pode gozar nos concellos que compoñen o Eixo Atlántico. Pues vengo a ver un poquito el turismo rural de Galicia, que al final siempre que estamos aquí en Galicia nos olvidamos de todo lo que tenemos aquí, nos vamos fuera y luego venimos aquí, cogemos este tipo de folletos y nos encontramos cosas maravillosas que en outros lados non los hai. Estamos aquí, pues echaremos un ojito a todas as cosas que hai por aquí buenas. Eu xa vin cosas interesantes, hai concellos, home, hai concellos que traen pouca cousa, non sei o porqué, pero bueno, hai concellos que teñen moita oferta e penso que é moi interesante, tanto das zonas costeras como das zonas interiores, penso que é moi interesante. Con entrada gratuita, a feira estará aberta entre as 12 e as 21 horas entre os días 3 e 6 de outubro.